Máis de 6.000 veciños de Poio pasaron por este cribado poboacional entre o 30 de xaneiro e 2 de febreiro. Desas máis de 6.000 mostras, soamente se detectaron 41 positivos, ou o que é o mesmo, o 0,66% do total. A estos 41 positivos se están citando xa para PCR no hospital provincial ou ben no COVID auto ou no outro punto de toma de mostras para a realización de PCR. E sinalar, por último, que hai un pequeno número de persoas que por razóns técnicas a mostra non se puido procesar e que, por tanto, non teñen resultado. A estos pacientes que tamén están identificados se lles citará tamén para unha PCR. A participación no cribado foi moi elevada. En total participou o 78,5% das persoas citadas. Desas 7.863 persoas citadas acudiron a recoller tubo de saliva 6.462, que representa o 82% do censo. E recolléronse 6.170 mostras, é dicir, 6.170 veciños devolveron o tubo ca mostra de saliva. Estes 6.170 supoñen o 95,5% dos tubos entregados e o 78,5% do total de persoas citadas. Cabe lembrar que estas probas estaban dirixidas a persoas de entre 15 e 50 anos. O Concello de Poio se anunciou que pedirá novos cribados no municipio para tratar de detectar así a máis persoas asintomáticas.